Aí temos estes fermosos acantilados que hai en Guecho, onde hoxe vai a Liga Euskolabel, ese o paseo de Punta Galea, este o novo porto de Guecho, e ali ao fondo vemos Bilbao, Portugalete, toda esa saída da ría de Bilbao, ría ou río, que nunca sabemos moi ben como chamalo. Con Sebas Acerbi estamos comentando esta regata, fixémolo na Liga Euskotren e imos agora cunha Liga Euskolabel que onte tivo unha proba, eu creo que durísima, Sebas, pero fermosísima, que foi esa regata en Donosti. Sí, non cabe duda da dureza da regata, as imágenes que le deixa son increíbles. Envidia, velo desde a tele, non estar... Sí. Esas son das que gusta remar ou...? A min, polo menos, sí. Eu aí disfrutas no mar. É duro, sí que é duro, pantocazos de trainera, golpes, agua por todos lados, pero... para mariñeiros. Sí. Esas gustan. Esas normalmente son as que se lembran, son a típica, bueno, pois nunha regata normal, pois igual dentro de 5 ou 6 anos non nos acordamos, posiblemente desa regata en Donosti sí nos acordaremos. Sí, nos acordaremos, sí. De todo o que pasou, só hai que ir coas bandeiras da Concha de cal nos acordamos, pois de 2005, de 2017, nas que hubo salseo. Sí. Sí, a do 17 me tocou remala con Tirán esa e me recordo desde a salida hasta a meta. Aí temos dous galegos, Ares e Chapela nesta primeira quenda. Tamén chama moito a atención ver a un equipo como Bermeo. Que aconteceu? Pois que Bermeo onte foi descualificado por deixar unha boia por estribor. Eu creo que ao final non houve polémica na decisión e que incluso dentro do propio equipo de Bermeo aceptaron a sanción. Sí, a ver, a boia pasa a proba por estribor, vese claro. Sí que é verdad que a corriente barre a trainera por encima da boia e aparece por babor e pode dar un margen a duda, pero estamos repetidos, hai moitas imágenes e foi por estribor. Hoxe en día é moi difícil con GPS, con que haxa algunha... Sempre hai dúbidas, sempre hai reclamacións, sempre hai discrepancia en temas arbitrais, pero hoxe en día está todo moi medido. Aí temos Bermeo e Lequeitio por diante, Chapela Ares por detrás. Escoitamos Fernando Ruiz de Ciervena. Estamos un pouco con sabor agridulce porque, bueno, conseguimos un tercer puesto que está muy bien para la liga, sobre todo con lo que pasó a Bermeo, pero bueno, no sacamos las diferencias, son un poco con Orio, sobre todo un poco demasiado grandes. Y nada, para hoy esperamos una regata totalmente diferente, también es mar, es complicada, a ver las calles cómo están, pero bueno, pues, a ver si sacamos nuestra mejor versión y conseguimos ganar la bandera o estar cerca. Bueno, pois ese o sentir dentro da traiñeira de Ciervena. Imos a presentar as formacións que sacan os dous equipos galegos. En Ares, dúas novidades dentro do equipo. Entra Dani García no posto de babor 6 e entra tamén Álvaro Santiago García en estribor 5. E polo demais, Hugo o patrón, Adán, Cosme, Cordero, Eloi, Raúl Nogueras e Dani García por babor, como piqueiro Álvaro García por estribor, Loureiro, Juan Masisto na segunda, Pedro Carro na terceira, Checho na cuarta, Álvaro xa o dicíamos na quinta e pasa a sexta Lucas Otero, que onte foi na segunda e hoxe vai na sexta, que é algo máis habitual. Xa estamos vendo, comeza o baile cos árbitros, aí están modificando o rumbo de Chapela. Sí, está metido moito na calle de Lequeitio. Hai unha diferenza de un pouco máis dunha traiñeira e por aí tenta moverse Chapela nese campo de regatas. Chapela que cambia o patrón, mete a Sergio Fernández por babor, Anxo Zunzunegui, que onte foi na quinta, hoxe vai na segunda, David González, Alexandre Pérez, que tamén é novidade, Jos, que é outro dos que entra de refresco, David Ponte na sexta, como pica Gonzalo Moure, e por estribor repite os mesmos 6 que saíron onte: Rubén Iglesias, Eloi Cacabelos, Óscar Martínez, Lusquiños, Marco Castelao e Aarón Alonso. Aí estamos vendo Chapela perdendo 6 segundos, Ares perdendo 4 segundos. El Lequeitio aguantando a Bermeo o primeiro round do primeiro largo, moi ben. En Bermeo hai un par de galegos, onte foi suplente Bernárdez, hoxe titular, o igual que Alberto Casolas. Este é Asier Zurinaga, patrón de Bermeo, patrón que volveu este ano a Liga. Bermeo que xa conseguiu 2 vitorias este ano.
pero na Liga, a descualificación de onte, eu creo que para o título de Liga será o equipo que lle podía tusir algo a Orio, para o título unha descualificación é totalmente letal. Sí, a mí extrañoume moito que non rectificaran a maniobra, non? Que non volveran hacia atrás un pouco e volver a collela. De onde ten que partir esa orde, Sebas? De terra no delegado, da Zodia con Salsamendi? Eu creo que do mismo patrón ao momento. Eu creo que sí. Outro día pasou ya a Donostiarra foi, na regata de Castro, e xa o patrón moi vivo, anduvo, clava, aguanta, volves hacia atrás un pouquiño. Pero a de Castro era moi clara. Esta podía despertar algunha... Ou ti crees que dentro da traiñeira tiñano moi claro? Eu creo que tiña moi claro, pero bueno, aí está a duda, sempre está. Sí, bueno, repetimos, nós dende aquí, dende a televisión, podémoslo ver moi fácil. Igual estar aí a 180, 200 pulsacións sempre é máis difícil. Sí, hai que... O patrón, sobre todo no momento, ten que enfriar esa cabeza, decir, calma, hai que facer isto, é moi complicado. Xa non é a primeira vez que viran por estribor e volven a virar ao rectificar por estribor. Polo propio nerviosismo, quero xa, e non hai calma. Vamos a ver o tempo que fai. Agora parece que está subindo un pouquiño o vento, Parece que está subindo un pouquiño o vento. A ver o tempo que fai Ciervena, pois, Bermeo, 5:11 para Bermeo, Lequeitio a 1 segundo, 5 minutos e 12 segundos. Entrou Ares con 5:17, entra Chapela con 5 minutos e 21 segundos. 5:17 Ares, 5:21 Chapela. Moi ben Lequeitio, moi ben. A ver o largo de volta, que Lequeitio especialista en empopar tamén. Lequeitio, este equipo que fixo, conseguiu facer malia o troco de adestrador, conseguiu facer relevo xeracional, metendo a moitos remeiros de 2004, 2005, 2006 e incluso 2007, pero os resultados na auga siguen chegando. Sí, está claro. Aquí é o que se fala sempre dun traballo de base que ao final para estes equipos é absolutamente fundamental. Sempre nos invernos se fala moito de Lequeitio, sobre todo por esas reconstruccións que fai, perde moitos remeiros, ou elevan ou deixan. Sempre se fala, bueno, este ano Lequeitio pero mira, sempre está aí, xa é un clásico da Liga. Aí temos o plano dentro da traiñeira de Ares. Ares, que está recuperando segundos e ponse a 2 segundos de Lequeitio, a 3 segundos de Bermeo. Isto eu creo que no aspecto moral vai a ser un auténtico subidón para Ares, que agora está poñéndose a só 2 segundos de Bermeo, estálle metendo 10 segundos a Chapela. Para verte aí veíamos a Cosme, estar nesa pelea con esos equipos é un subidón. E despois é que o rival directo que Santurchi está noutra tanda. Sí, bueno, veremos. Rival directo, por desgraza para o remo galego, hai que recoñecer que a cousa está Ares Chapela. O siguiente na escaleira, digamos. Nós sempre queremos implicar a un terceiro equipo para que haxe esa posibilidade, pero a día de hoxe non sabemos o que pasará dentro de... Primeiro, Sí. 2 segundos a Urdaibai. Bueno, que Ares está facendo un longo de volta absolutamente espectacular. Ares, que fixa Ciaboga a 6 segundos de Bermeo, e non é calquera equipo, está lle metendo 6-7 segundos neste longo de volta. Vai a 500 metros, acaba de facer Ares. Está collendo... Tremendo, Moi ben. El Lequeitio tamén está enganchado, O sea, os tres... Chapela sí que se descolgou un pouquiño, xa. Tremendo que está facendo Ares. Estálle... Vamos, é que se lle faz isto con todos os respetos para Santurce ou para San Xoán, podemos entendelo como máis normal, pero estás yo facendo a Urdaibai. Sí. Nin máis nin menos que a Urdaibai, e que ademais Urdaibai non mete o segundo equipo. Eu creo que hoxe estaba metendo un equipo con idea de que o vento fora a máis e incluso ter algunha opción a gañar a bandeira. Sí, falámoslo antes de empezar, non? Desde a primeira tanda facer unha contrarreloj, vai a remar solos e mira, ao final están aí nesa pelea. Ao final o equipo grande, por exemplo, neste caso Urdaibai, vese a par de Ares e a cabezada tamén di, aquí pasa algo non vai ben, e Ares todo o contrario, isto vai moi ben. Pois aí temos o plano dende dentro da traiñeira de Lequeitio, ali ao fondo vemos Ares. E agora Lequeitio primeiro, vai a baile. Como van a chegar de igualados a Ceaboga. Aquí segundo vayan en riba da onda. Bueno, aí Ares tivo que coller unha secuencia espectacular. Sí. Pois vamos a ver se consegue facer bo ese carreiro número 4 a traiñeira de Ares.
que chegou a estar por diante, agora mesmo sácalle Lequeitio unha traiñeira. É que Lequeitio tamén é un equipo que neste tipo de condicións se move moi ben. Se move moi ben. Bueno, chama a atención é que Bermeo non consegue recuperar. Eu soy un pouco trabado a Bermeo. Bueno, seguro que non lle está gustando nada agora mesmo como está indo a regata o equipo de Bermeo. Seguramente a estas alturas en condicións habituais tería que estar xa con, non sei, 7, 8, 10 na virada de terra. De vantaxe con metade de longo. É para o que non está a ser un día afortunado é para Chapela. Vamos a ver Chapela que están presentándonos o equipo de Chapela que está moi por detrás. Ahora mesmo non está na pelexa. Chapela, sempre o primeiro ano despois do ascenso, é un ano complicado. A ti tocarache no ano de San Bartolomeu, que foi 2015. Subir e baixar. Subir e baixar e ademais quitando 3-4 regatas sempre quedamos últimos. Foi un ano moi duro, pero moitos cambios. Ao final ascendimos con unha moi boa plantilla e desa plantilla marcharon 7, 8 ou 9 remeiros porque motivos laborais non podían ir á CT. Tuvimos que refacer o equipo e costou moito. Vamos a ver o tempo que fai en Ceaboga. Lequeitio. Moi pasados. Moi Lequeitio, sí. 10 minutos e 16 segundos. 10-16 Lequeitio. Pero Ares botouse en riba na Ceaboga 10 minutos e 18 segundos. Está Bermeo a 5 segundos. 10-21. Vamos a ver o tempo que fai Chapela. 10 minutos e 28. E marcaron eu creo que un pouquiño de máis. Imos a respectar os 10-30 que lle marcaron na realización. Eu creo que chegou casi nada antes, un par de segundos antes. Bueno, pois Ares, a Ceaboga de Ares foi boa, a de Lequeitio non tan boa. Mira, aí está un segundinho. Isto Ares teñe que vir agora como vamos. Conseguese meter aí na pelexa. Bermeo, neste terceiro longo, seguramente vai recuperando segundo a segundo. Sí. En teoría debería... Por potencia debería virar como primeiro na terceira Ceaboga, pero dende logo Bermeo xa ten o aviso de Ares e de Lequeitio para o último longo. Sí. Aí está poñéndose Bermeo xa casi outra vez a par. Repito, comentario que íamos facer antes, realmente é moita distancia que agora mesmo entre Ares e Santurchi, que son 11 puntos, e Chapela e Santurchi, que son 9 puntos. Sí. Sempre hai que ser realistas. Sí, bueno, a ver, o que falábamos, non? Unha regata como a de onte. Pero non se pode tirar ninguna regata. No, está claro. Ahora mismo Chapela, que está aí nesta tanda pois detrás das outras tres, ten que estar pelexando con Ondarroa, con San Xoán. Ten que pensar que pode haber barcos ou mismo que a Santurchi, que ascende de tanda, que o vexo máis nesta tanda a Santurchi, vai fora de tanda, pode quedar atrás, verse perjudicado e ten que seguir. Aquí cada segundo conta moito. Sí. Aí estamos vendo na quenda feminina eran refachos en torno aos 30 km a hora. Ahora baixou, está en torno, máis manténdose constante, 18, 21, máis ou menos kilómetros a hora. Quen sabe, se en vez de ir a menos, vai a máis. Ainda que de hai unha hora, ahora mesmo baixou a intensidade do vento. Bermeo que non colle a cabeza, No. Segue Lequeitio por diante. Si Lequeitio é quen de virarlle diante, vai o poñer moi complicado na volta. Botaránlle a culpa en Bermeo o carreiro? Algo hai que botarlle a culpa sempre. Algo sempre, pero non sei. Ainda que sexa un carreiro moito máis perxudicial, ese carreiro número 1, que Bermeo a estas alturas este no mesmo segundo que Ares e 2 peor que Lequeitio, é algo que eu creo que non contaban nin no peor dos seus pensamentos. Están totalmente fora de quenda, eles son equipo de quenda de honra, e quen sabe se esta fin de semana cunha descualificación tamén pode sacar un moi mal resultado. Bermeo no día de hoxe. Sí. É que xa se non gana esta quenda Bermeo vai ter complicado. Pois segue Lequeitio
pensábamos que Bermeo ia coller a cabeza a metade do terceiro longo, pero de momento segue sen coller a cabeza. E máxima atención a ese último longo. Ben é certo que Bermeo vai a poder facer no último longo algo que non puido facer no segundo longo, que é moverse dentro do campo de regatas. Moitas veces non arriscas a facer ese movimento no segundo longo por metros. Sí. Isto, Sebas, teno claro o patrón antes de comenzar a regata? Sí. Ou se te ves aí e ves que non vas recuperando... Home, podes improvisar nunha situación que digas, bueno, pois isto está perdido, vou intentar buscar outra cousa, pero non, desde antes da regata está ben falado, patrones, entrenadores, saben onde se teñen que mover, está todo moi visto. Pois aí temos Bermeo a 300 metros, poñéndose por diante, pero no mesmo segundo prácticamente que Lequeitio e Ares. E Ares está na pelexa, está fora da pelexa. Chapela, a ver Ares se consegue estar por diante de Lequeitio ou por diante, vamos, hai que soñar tamén, por suposto, ou por diante de Bermeo. Bueno, e Ares que tamén estará despois cun ollo posto na segunda quenda. A ver que fai... Onde vai San Xoán, onde vai Santurce, onde vai Ondarroa, que son equipos, bueno, que obxectivamente pode superar. Mellorar o tempo de Guetaria, pois seguramente xa sexa máis difícil. Mellorar os de quenda de honra, seguramente tamén sexa moito máis difícil. Bueno, aquí temos un equipo de quenda de honra. Sí. Por iso mesmo. E está competindo na mesma quenda que Ares. No, Ares está facendo un regatón, a diferencia con Chapela é grande tamén, está aí abrindo moito e Lequeitio outro regatón tamén. Ares que nesta fin de semana non puido contar por motivos laborais con Andrés Peña, que tamén é unha baixa importante a hora de facer a rotación. Pois imos ver como se aboga Ares e como afrontan este cuarto longo. Vímolo no segundo. O segundo xa foi un longo decisivo, o cuarto vai a ser aínda máis decisivo. A ver o tempo que fai Urdaibai. Aí escoitábamos a Calleja marcando como se fora o patrón, marcando o ritmo de Pada. Boa mirada de Bermeo. Tempo de Bermeo 16:01. 16:01. Aí pican 16:04 o tempo de Lequeitio, 16:05 o tempo de Ares. E quédanos por saber o tempo que fai en virada Chapela. Aí cruzándose con Lequeitio. As enfilacións aquí de Ares contra Lequeitio. Moi diferentes. Sí. Tempo de Chapela 16:26. 16 minutos e 26 segundos. Ollo aí, non se metan nunha pelea que... Pois Lequeitio está polo seu carreiro. Sí. Hai que tería que moverse. Xa vai o xuiz de mar a estar pretiño desa loita. Ares que se está indo pa terra. Seguramente Ares estea botándose todo o que poida cara ao 3 para despois deixarse caer cara ao carreiro número 4. Pero aí Lequeitio tamén vai a ter moito que dicir porque está defendendo o carreiro e non vai a querer que Ares se lle meta no seu carreiro. Pois aí é unha loita moi interesante. A ver o que fan Lequeitio e Ares. Casi a par, 12 metros. De momento está Ares mantendo, bueno, Ares tamén ten un patrón relativamente novo. Hai outros dentro da liga que son moito máis de moita máis idade. Un patrón relativamente novo, pero con moita experiencia. Sí, ten moita experiencia, ten moitas regatas, xa estuvo aí na CT. Está curtido tamén en batallas. É certo que o seu carón ten, xunto con Amunarriz, un dos máis experimentados, o patrón de Lequeitio, Iñaki Goicoechea, que xa estaba en ACT aló polo 2003, que se di pronto. Pero agora sí Bermeo comeza a marcar diferenzas. El Lequeitio meténdolle 4 segundiños a Ares. Vamos a ver Ares. Agora se rompeu un poquinho a regata. Sí. No, pero Ares a ver se colle algunha onda e ten esa posibilidade de estar por diante de Lequeitio. Ares cortoulle aí igual un poquinho a progresión, estar encima de... Ahora Lequeitio tamén se moveu. E que agora que vai no límite do campo é Lequeitio. Botaron Ares cara ao carreiro 4. Mira, Ares poñéndose xusto por detrás de Lequeitio. Eu aí xa non sei quen está no de quen, moi complicado. Están xusto no límite. Sorte para o xuiz de mar que hai 4 segundos e iso é un pouquiño máis dunha traiñeira. Están facendo... Está marcando Ares. Sí, están facendo cambiar o rumbo a Ares. Están marcando Ares.
Que Estaba no seu. agora Lequeitio foise cara ao número 3. Sí, marcha, ahora Lequeitio marchou, colleu unha liña aí. Bueno, Sigue. E o que está indo como un auténtico tiro é Bermeo. Sí. Este último longo. É un equipazo, isto falase moito de Orio, pero Bermeo ten un plantillón. Cando remaches ali, vivías ali, Sebas? Sí, eu estuve vivindo ali. De feito, os anos que estuve en Ciervena, xa vivía ali tamén. En Bermeo? En Bermeo a vivir. Bueno, con moitos deles coincidín, equipazo. Pois aí temos este equipo de Bermeo que ten que reconstruirse, ten que, bueno, adaptarse á nova condición dos cupos, que non é algo doado, pero que moitos dicían, bueno, Bermeo xa vai a desaparecer do mapa. Pois nin moito menos desapareceu do mapa e de feito este ano xa leva 2 bandeiras. Sí, cando se meteu o número de canteiranos falaban de eso, non? Falaban de, bueno, isto está feito para que ganen os guipuzcoanos, que teñen máis canteira e tal. Un pouco a pelea contra Bermeo, contra Ciervena, que sempre iban no límite, pero tanto Bermeo como Ciervena reconstruyeron e mira, están aí os dous equipos na pelea sempre. Sempre se di, non hai canteira en Bermeo, non hai canteira en Ciervena. Hai canteira en Bermeo e en Ciervena. Sebas, ti que o mamaches, que estiveches ali. Está aí, no. O sea, mira, por ejemplo, os chavales estes con portugués, que vai de dous de babor, sí que remei, canterano, cos demais no, pero van sacando de bo nivel. Os de Ciervena o mismo, chavales xóvenes, paso de juvenil a senior, te meten aí cajauría de senior e responden os chavales. Sí, apareceu ano pasado Pello. Nada prácticamente, que non o coñecíamos, demostrando un nivel espectacular. Para min o gran descubrimento que de Ciervena, non? Un chaval tamén que viña de bateles e treinerías, ponte aí de marca que fai falta e mira, aí está en todo, Concha, Liga, todo. Vamos a ver o tempo que fai Urdaibai, 20 minutos e 43 segundos. 20-43, ao final impuxo a lógica neste último longo. Urdaibai, ese 20-43, a ver se é referencia e ao final... Abreuse moita tanda no último largo. Está entrando Lequeitio, aí fortísimo, 21-01. O tempo de Lequeitio, 21 minutos e un segundo, e Ares, que conseguiu ir a par durante 3 longos, custoulle máis neste derradeiro, fai 21 minutos e 12 segundos. 21-12 para Ares. A ver o tempo final que marca Chapela. Vamos a ver o tempo de Chapela. Oxe, pasou no mal, un día duro para Chapela. A ver o tempo que marca Chapela, 21 minutos e 32 segundos. 21-32 para Chapela. Apuntamos os tempos, confirmámolos para vermos cales son os oficiais e comezaremos a partir de agora a comparar con outras quendas que eu creo que no día de hoxe vai a ser interesante. Sí, pode ser interesante, a ver si as condicións do tempo que fan. Pero bueno, a regata de Lequeitio me parece moi seria tamén. A ver o tempo de Bermeo para que lle dá, comparado cos das outras tandas. A ver como se mezclan aí esos tempos. Vamos a facer unha pequena pausa. Volvemos coa segunda quenda na que van a estar Ondarroa, Guetaria, Santurchi e San Xoán. 20-42-98, tempo oficial de Bermeo. Gañou a primeira quenda Bermeo, que ia totalmente fora da súa quenda habitual. Segunda Lequeitio, 21 minutos e 1 segundos, eses 21-12 de Ares e os 21-32 do equipo de Chapela. Teñen protagonistas para Bermeo. Bueno, ao final, crees que Bermeo, Sebas, acabou contento coa regata ou... Contento non creo. Non. O sea, salvaron ben. 20-43 parece un bo tempo neste campo de regatas? Pareceme bo tempo, pero claro, pero non demasiado bo. Non demasiado, temos que ter en conta que bestias temos na última tanda, non? Pero sí que se atragantou aí media regata a Bermeo. No último largo sí que o soltaron. Chámanos a atención que Bermeo segundo longo 5-10, Bermeo cuarto longo 4-42. Medio minuto de... Nos longos de volta medio minuto de diferenza. Sí. Ben é certo que nos 5-10 mantivo Carreiro, ese Carreiro número 1, e nos 4-42 aí o patrón tirouse do 1 ao 4.
pero... No, pero moita diferencia. Estamos falando de que ella abreu a Ares, pois eso, 28 segundos, 25 segundos un solo largo, non? Bueno, isto fálanos do poderío, da potencia que ten este equipo de Bermeo e Ares, que chegou a terceira ceaboga a un segundo de Lequeitio e a 4 segundos de Bermeo. Eu creo que aí ten que sacar esa lectura positiva, que estivemos de ti a ti e despois non sabemos o que pasou dentro da traiñeira, pero igual ese sobreesforzo de verte aí na pelexa igual pasou factura no último longo. Sí, seguramente sea un pouco eso, pero Ares ten que sacar a lectura de que temos a velocidade para competir con estes equipos. Hoxe foi Lequeitio, pero pode ser Santurchi, Ondarroa, pode ser incluso San Juan. Teñen a velocidade, teñen a remada, e igual sí que se pagou un pouquiño de esforzo, veste moi arriba, veste ao lado de un Urdaibai, bueno, hai que aguantalo como sea, eso é así. Pero bueno, hoxe faltou un largo, pero mira, 3/4 de regata se peleou de tú a tú con toda a tanda. De momento, Ares recupéralle un punto a Chapela, de momento, e hai moitos segundos entre Ares e Chapela, co cal, por aí, bueno, dependerá moito, fixarémonos moito nas bandeiras, fixarémonos moito na intensidade do vento, porque que algún equipo se poida meter no medio vai depender moito das condicións do campo de regata, Seba. Sí, pero bueno, non só deso, sino que a regata de Ares é seria, unha regata seria. Está Santurchi na outra tanda, está Ondarroa. Eu creo que vai andar moi cerca deses equipos. Aí estamos mirando seguidos se o vento vai a máis, se o vento vai a menos. Eu agora penso, así a simple vista, que baixou un pouquinho. Ahora se ve máis limpo, sí, un pouquiño. Imos ver o que dá de si esta segunda quenda con Ondarroa no carreiro 1, Guetaria no carreiro 2, Santurchi no carreiro 3 e San Xoán no carreiro número 4. Favorito, Guetaria. Nese carreiro número 2 e Guetaria, que se Urdaibai pode pensar en gañar a bandeira dende a primeira quenda, Guetaria é un equipo que tamén pode poñer en dificultades os da quenda de honra dende a segunda quenda. Sí, sin duda. Este ano xa leva varios anos Guetaria estando aí sempre moi cerca, pero este ano é para quitar o sombreiro, non? Tuvo regatas na tanda de honor, quedar segundo, pelear bandeiras, bueno, traballazo deste equipo. Vimos como o ano pasado, cando sacaba o 14 titular, era un equipo tamén capaz de ser segundo, terceiro, cuarto, era un equipo de quenda de honra, que neses cambios sábado para domingo, pues, cando movía un pouco o equipo, aí sí, o lóxico tamén, perdía un pouco de potencial, pero cando sacaba o equipo que tiña perfilado e que foi o que acabou sacando na bandeira da Concha, é un equipo perfectamente competitivo, e o que lle faltou, se cadra o ano pasado, pois esa pinga de sorte para conseguir unha bandeira. Unha bandeira, sí, pero hai que estar ali. Un equipo como Guetaria sempre está aí, e algunha acaba caendo. Se insistes... Caeu no 2004, no 2024, perdón, e a piques estivo de caer no 2025. A de 2024, se non recordo mal, foi a de Guetaria mesma. Creo que sí que foi. A da casa, nos remamos entrar un pouco de vento e eles desde a segunda ganaran. Aí estamos vendo como dende o principio xa impón a súa lei Guetaria. San Xoán a 2 segundos, Santurchi a 2, a 5. A 5 está Ondarroa e ollo, tempos, bueno, que é moi cedo, levamos o 2 minutos de quenda, pero estarían máis ou menos nos mesmos tempos os da primeira e os da segunda quenda. Eso é bo, unha boa señal. Vamos a ver, seguramente cando levemos un pouco máis, 700, 800 metros, aí sí veremos cal é a incidencia. No campo de regatas non se están movendo. De momento non se están movendo. A ver se desaparece esa publicidade. Bueno, xa sabemos, segue. Eu creo que aí, polo menos o que nos están marcando no anemómetro é exactamente o mesmo que o da primeira quenda, que era en torno a, sí, esos 20, 22. Non se están movendo moito polas calles. Tamén me parece que está algo mellor a agua que antes. Máis limpo. Eu creo que sí, o ves un poquinho máis limpo. Claro, vamos a presentar equipos Guetaria. 2 cambios con relación a onte. Bueno, prácticamente o mesmo equipo que onte remou en Donosti. Santurchi, 3 modificacións. Va bene, un
galego no equipo titular. Non cambia de patrón, sempre adoitaba cambiar un sábado, un domingo. Tamén o fixo onte Asier Arego, que coincidiches con él? Non, eu non cuadrei con él, pero o conozo de oídas e moi bo patrón. Pois Asier Arego recuperado este ano para a Liga. Este é un ano no que se están recuperando patróns que o deixaran. Zurinaga, Arego, e que están volvendo vellos roqueiros. Podemos pode ser decir, buscando un pouco a experiencia, non? Podemos ter patróns xóvenes con ganas que sean bons, pero ao final esta xente ten moita experiencia detrás. Un dos equipos que muda o patrón é Ondarroa, que habitualmente mete o novo a Jimeno, pero se mete o veterano, o suplente. Bueno, tamén hai que darlle premio a aqueles que están adestrando toda a temporada, que fan moitos kilómetros, moitos adestramentos, pois que teñan esa dose de protagonismo. Mira ese dato, que todos os da primeira quenda están sendo máis rápidos que os da segunda quenda. Pois aquí xa levamos... Aí se pode empezar a ter en conta xa. Aquí xa levamos metros. Ben é certo que hai que ver dous longas. Hai que ver a longa, porque igual o que che prexudica. Hai que ter en conta vento e tamén marea. Marea. A forza da marea. Lembramos que está a marea subindo e que vai a subir ata as 3:30. Mais ou menos. Está a media marea, máis ou menos. Agora sigue subindo. Igual agora colle máis forza a marea e axuda máis no longo de volta. Está prexudicando máis. Moito, Guetaria 8, Ares virou moi cerquiña de Bermeo, o sea... É que agás Chapela, os outros tempos foron bastante parecidos. Bermeo fixera 5:11. Fixera 5:11 en Ceaboga. Bueno, por iso que aquí non hai que perder ningunha pada, hai que pelexar ata o final, non se pode baixar os brazos en ningún momento, porque nunca se sabe que equipo podes deixar por atrás na clasificación. Vamos a ver, xa están por riba dos 5:11, ainda non comezaron a manobra. Incluso co tempo hasta de Chapela pode ser, Sí, pasaron agora mesmo o tempo de Ares, 5:19. 5:19 o tempo de Guetaria, que é o mellor desta quenda. 5:23 Santurchi e San Xoán, e Ondarroa 5:26. É dicir, peor que Chapela. Aí o vemos na comparación dos tempos. Santurchi, San Xoán e Ondarroa peor que Chapela, e Guetaria peor que Ares. Ares ahora mismo estaría metendo 4 puntos a Santurchi, Sí. Bueno, mira agora como escapa aí San Juan, como está escapando dese carreiro número 4 San Xoán. Moi descarado, Bueno, curioso. Sí, no segundo largo xa. Curioso cómo están interpretando tácticamente cada equipo. Ojo aí, ojo. Bueno, están mandando cambiar a trayectoria de San Xoán, porque aí pode haber toque de padas. Vamos a ver. Moi arriesgada a maniobra, De momento, bandeira branca, a ver se sacan outra bandeira, porque están no límite. Sí, bandeira azul. Vamos a ver se hai sanción pro equipo de San Xoán. Creo que San Xoán, agora xa está metendo un pouquiño de metros. Sempre que haxa máis de 10, aí están nunha marxe, pero arriscou. Moi descarada, moi salida de Ceaboga hacia terra. Arriscou moitísimo San Xoán. Entendes o que está facendo San Xoán, Sebas? Sí, pode ser que este buscando eso, deixarse caer un pouco para empopar un pouquiño mellor despois cara a 4. Pero Ares e Lekeition no segundo longo, na primeira quenda, empaparon moi ben. Sí. E mira Guetaria, 12 segundos a estes que... Sí, Guetaria está facendo a súa contrarloxo, que pasa que Guetaria estará pedindo polo pinganillo referencia de Bermeo. Que era referencia de Bermeo. Perderon moitos segundos no primeiro longo, a ver se o recuperan no segundo. A ver. Porque agora mesmo é unha dúbida que temos, unha dúbida eu creo que moi... Sí, non nos están poñendo a comparativa agora entre tandas, pero... Non vai a tardar moito en sair, xa che digo, porque, a ver, aí vai, Guetaria... Ahora xa está diante de todos. Estaría mellor que Ares, que a esta altura era cabeza de regata. Pois mira o que están recuperando en 600 metros. Isto que...
Primeiro, Sebas, bo traballo de Guetaria, e despois Marea, que... Pois non sei, a verdad. Non sei se pode ser Marea, se hai máis vento e lle perjudicou ahora ao salir e está sudando, ou levanta máis a ola. O vento, a mí non me parece... a referencia que daban, non hai unha diferenza aí moi grande. E a ola tampouco me parece que este máis grande ni nada. Pode ser corriente. Esa incidencia da corriente que se nota nese carreiro número 1. Bueno, pois Guetaria facendo o seu traballo. Sempre dicimos, os carreiros hai que facelos vos. Hai que facelos vos. E cando está no malo, pois o menos malo posible. Pois Guetaria nese carreiro número 2, agora mesmo cabeza de regata. Volverá a tocar sufrir no largo para fora. No seguinte longo, e a ver o que pasa no último longo, porque no último longo Bermeo Bou. Bermeo fixo 4.42 no último longo. Mira, aí xa estaría Lequeitio por diante. Está bailando aí. E conforme vayas entrando no abrigo, esa incidencia da corrente tamén se vai ir perdendo. Bueno, eu creo que está interesantísima, moi interesante. A regata, Sebas, pode haber moitos movimentos de posicións. Sí. Ahora no terceiro vamos a encontrar outra vez ca dureza. E despois no último, pois Guetaria neste caso tendrá o campo libre para moverse onde mellor lle conveña e a ver canto pode andar, porque os 4.42 de Bermeo me parece... Eso a mí pareceme... Pode igualar un Orio, un Orio pode ser, pero... Non melloralo moito, no. Facer menos de 4.40 moi rápido. Nun último longo vexo moi difícil. Bueno, pois agora queremos ver onde están Ondarroa, Santurchi e San Xoán en comparación con Ares. Sí. Con Chapela, eu coido que van a estar mellorando os tempos de Chapela. Cos de Ares xa hai máis dúbidas. Ares fixo en Ceaboga 10-18. 10 minutos e 18 segundos. Bermeo, Lequeitio, mellor tempo 10-16. Aí estamos vendo, San Xoán estaría, San Xoán, Ondarroa e Santurchi peor que Chapela. Peor que Chapela a estas alturas, que xa son 2 longos. Moi interesante, repetimos, isto xa é unha referencia moi significativa. Eu non pensaba que estiveran por riba dos 10.30, pero sí poden estar por riba deses 10.30. Por debaixo Lequeitio, xa. Tempo 10-19 Guetaria. 10-19 Guetaria, peor que Lequeitio, peor que Ares. Entra Ondarroa, 10 minutos e 29, 10-30. Marcaronlle a Ondarroa, marcanlle 10-32 a San Xoán, 10-33 a Santurchi. Todos peor que Chapela. Bueno. E mira, Ares estaría metendo 12 segundos a Ondarroa, 14 a San Xoán e 15 a Santurchi. Sería moi bo resultado para Ares, moi bo. Cuidado con esta regata. E aí o proa de Santurchi cambiou de lado, o remo. Aí escoitamos o patrón de Santurchi. Santurchi que está tendo ese punto de irregularidade que fai moi ben sábado. Estamos falando de moi ben sábado. Ten 7º postos, 8º postos, que son grandes resultados, pero despois xa ten varios últimos postos. Non é capaz de ter esa regularidade. Está costando un pouquiño aí encontrar... Tamén rota bastante, un equipo que rota, bueno. Tamén hai que xogar cos cupos, hai que xogar cos canteiráns. Bueno, ti sábelo ben porque coincidiuche no... Foi un troco de ciclo brutal. Aquel ano en Santurchi tivera que... Ese ano foi facer un equipo novo nunha temporada. Lembramos, viña de gañar 2 ligas consecutivas e ti entraches o ano seguinte cando, bueno, o proxecto se desestabilizou, houve troco na directiva, descubríronse débedas que había de outros anos e aí tiveron que refacer un pouco o equipo e de feito o ano que estiveches ti conseguiran manterse. Mantuvémonos, non fomos nin ao playoff. Eu me acordo que ahora o Portularrume, entrenador. Sí. Fixera un gran traballo aquel ano. Tengo moi boa amistad con él. Cando me chamou,
díxeme, bueno, eu quero contar contigo para o proxecto e tal. Preguntei, pero que equipo é niso? Somos 6. Que eran os 6 canteiráns que seguían do ano anterior. No, nin eso, era algún colega del que quería remar e tal. Dijo, pero como, me dixo, joder, isto é unha cadena. Cando un diga que sí, dixen, bueno, intentámoslo. Fomos facendo pezas, enganchando un ao outro e ao final pues fixemos unha moi boa temporada para o papel que nos tocaba. Realmente fora un shock. Curiosamente, ti marchaches ese ano, non conseguiron manter ese proxecto que Portularrume encamiñara, porque o ano seguinte volveu a haber outro troco de adestrador. De feito, o sea, moita xente marchou polo cambio de adestrador. Estábamos moi contentos con el, eu me incluyo. Hubiera estado con el un ano máis, seguro. Pero bueno, o club decideu eso e volta a facer outra vez. No segundo ano se non lle foi tan ben. No, ese xa baixaron. O ano que descenderon. Logo veu Alexander Esteban, que, bueno, si está conseguindo facer con xente da canteira. A verdade é que está facendo un proxecto, creo que interesante e con cabeza. Moi interesante. Empezou desde abaixo, desde a RC, e moi ben. Mira, aí volvemos a comparar os tempos primeira e segunda quenda. Guetaria, mellor tempo, pero só cun segundo. Só cun segundo de marxe. E queremos ver na terceira de Aboga, terceira virada. Ares de mellor que Ondarroa que... Sí. Bueno, son 9 segundos, Sí, ten margen. E Chapela tamén estaría mellorando incluso os tempos de San Xoán, que agora mesmo ocupa a última posición. Estáse quedando un pouquiño San Xoán. Por eso, ti imagínate que Chapela conseguira meterse por diante de Santurchi. Sí, sería interesante. Sí, o que pasa é que agora mesmo xa está Santurchi un par de segundos por diante de Chapela. E, dende logo, todas elas peor que Ares, que sería... Ares non a van a coller. Sí. Están as 4 primeiras en 4 segundos. Ben é certo que no último longo se abriron as diferenzas, pero eu creo que foi máis por mérito de Bermeo que por demérito de Lequeito ou de Ares. Sí. Seguramente a capacidade física de Bermeo é moito maior, moita máis potencia, moita máis experiencia. Ao final de regata se nota moito. Pero a regata de Ares non é que estes vayan detrás de Ares por condicións. Ares aguantou 3 largos con Bermeo e eso é moi boa regata. Mira, Chapela e San Xoán no mesmo segundo. Santurchi, 6 segundos mellor que Chapela, pero bastante peor que o tempo que está marcando Ares. Xa dicíamos na primeira quenda, moito ollo á segunda. Xa dicías ti, Sebas, moito ollo á segunda, que aquí pode haber moito baile de posicións. Está habendo ese baile de posicións. Está moi parello o nivel aí desos equipos. Lequeito podría estar en esta tanda, ao final Ares tamén. Está moi parello. Sí, moitas veces ir fora de quenda, hai equipos que non lles gusta, que prefiren ir... Home, sempre mellor ir na segunda quenda que na primeira, pero hai moitos equipos de eu quero ter o meu rival directo ao lado e gañarlle, porque se saes noutra quenda é complicado, xa interveñen outros factores. Cando remas contra rivales que non son do teu nivel ou son superiores, é complicado. A maioría das veces quedas atrás. Vamos a ver o tempo que fai Guetaria. 16:01 fixo Bermeo. Guetaria, 15:58. O tempo de Ares, 16:05. Xa está facendo peor Ondarroa, que vai ser a segunda que pase. Aí temos a Ondarroa, 16 minutos e 13 segundos. 16:13 Ondarroa, son 8 peor que Ares. Entrou agora con 16:18 Santurchi. 16:18 son 13 peor que Ares. E entra agora con 16:26 San Xoán. Igual que Chapela. Mesmo tempo que Chapela. Aí vemos como está a clasificación. De momento, Ares é cuarta na comparación dos tempos e aseguraría, a priori, 8 segundos de marxe. Non se pode dar nada por gañado no mundo do remo. E ademais cun rival como Ondarroa, que volve ás mil maravillas, pero... Pode soñar Ares cun 8º posto? Sí, podería tranquilamente. Hai que esperar porque sabimos como se abreu a tanda no último largo sen popa. Hai olas rápidas, se colleron. Entonces hai que esperar, pero bueno. E ademais nesta segunda quenda pasa algo que non pasou na primeira,
que os equipos teñen a suficiente diferencia entre uns e outros como para poder facer o que queiran no campo de regatas. Lembramos que Ares estivo no último longo condicionado. Sí, condicionado un pouco por Lekeite. Non lle deixou calle. Pero bueno, estes non van a ter ese problema, vanse mover a onde mellor lle vaya. Aí estamos vendo, Guetaria estaría lle sacando 6 segundos a Bermeo. Bueno, que Guetaria tamén se pode facer un último longo de 4.45, Si vai abrindo segundos, vai non facer máis rápido. Bueno, pois imos ver como fai Guetaria este último longo, buscando ser a primeira e tamén buscando ter opcións de bandeira. 41 paladas de marca. 41 paladas, e ainda que xa está facendo ritmo de champa final. E estamos a 800 metros. Bueno, o que pasa é que estes equipos, cada equipo ten o seu estilo, Sebas. Por suposto. Hai equipos que van mellor cunha cadencia máis baixa, outros que van mellor cunha cadencia de máis intensidade. Depende moito do tipo de remada, do equipo, do material que leves. Pero bueno, aquí a favor telle que pegar un pouquiño a ola, tes que picar un pouquiño o ritmo tamén. Pero mira, está abrindo 24 segundos a Ondarroa xa. Na súa quenda, aquí sí podemos facer a comparativa clara. Na súa quenda, Guetaria está metendo case que 30 segundos aos outros 3 equipos. Está volvendo moi rápido tamén. O que nos fala da gran regata que está facendo Guetaria. Imos ver Guetaria, que vantaxe ten Guetaria, que sabe en cada momento o tempo, ademais sabe o milímetro. O tempo que estaba facendo Bermeo en cada momento. Nos só temos a referencia cando nos lo asina a realización, eles sábeno en cada segundo. Agora vannos a mostrar outra vez Guetaria, aí están comparando con outra tanda. Ca outra quenda, bueno, Ondarroa sería quinto. Ares seguiría sendo cuarta. Mira, Santurce chegándose a Ondarroa. Santurce tamén está volvendo moi ben neste último longo. Para nós sería bo que Ondarroa lle pudera ganar a Santurce. Todo que sea meterlle algún puntiño a Santurce, moito mellor. Ainda que Ahora Bermeo, Sí. Está Bermeo a 2 segundos de Guetaria. Tal como está a clasificación, Ares superaría, sairía dese posto de descenso. Colocaríase a 4. Eu coido que no posto de play-out. Baixaría Chapela ao posto de descenso. Bueno, depende tamén do que faga San Xoán. San Xoán Chapela. Ares, manténdose nese cuarto posto. Viña Guetaria 6 diante de Bermeo, agora está 4 por detrás. A segunda parte de largo de Bermeo foi terrible. Sí. Pero non están lonxe Santurce e Ondarroa de Ares. Non están lonxe Santurce e Ondarroa dos tempos de Ares. Pois imos apuntar o tempo de Ares a ver o que fan Santurce e Ondarroa, que, repito, teñen esa vantaxe de coñeceren o tempo que facía a traiñeira galega. Santurce por diante de Ondarroa. Bueno, como está este final da segunda quenda, como está a comparativa, primeiro con Urdaibai e despois con Ares. Ares fixo 21, 11, 88. Urdaibai fixo 20, 42, 98. Vamos, o final. Moito mellor Bermeo que... Aí temos a chegada de Guetaria, 20-52. 20-52 para Guetaria. Último longo de Guetaria, 4 minutos e 54 segundos. Non foron os 4.42. Vamos a ver o tempo de Santurce. Vamos a ver se por riba deses... No. 21-10. Un mellor que Ares. 21-10 Santurce. E acabou afundíndose Ondarroa, que se foi ata os 21 minutos e 18 segundos. Moi extraño o tempo ese de Santurce, Vamos, que volveu como un auténtico tiro. E agora o tempo de San Xoán chegou a 41 segundos, son 16 máis que Ondarroa, 20... Vamos, non collín o tempo de San Xoán, 16 máis que Ondarroa son 18, 28, 34. Pois 21, 34, peor que Chapela, sería. Sí, 21, 34. Téñenos que confirmar os tempos, pero
en principio, Santurchi por moi pouco, pero eu creo que mellor que Ares. Ondarroa, peor que Ares, e San Xoán tamén temos a dúbida. Nun principio, peor que Chapela. Bueno, que che deixa esta segunda quenda? Déxame un pouco chafado aí o último largo, ese con... A remonta de Santurchi. Sí, levaba Ares tiña 13 segundos, ¿no? Na última virada a favor e ao final metelle 2. Son 15 segundos no último largo. Non sei se empoparon moito ou se Ares pagou un pouco o esforzo no último tamén. Pero unha pena, porque ese punto final é... Sí. Un punto dá moito aire. Pois nos imos a facer unha mínima pausa, voltamos coa quenda de honra. De momento marca o mellor tempo un equipo da primeira quenda. Bermeo, 20 minutos e 43 segundos. Aí teñen o patrón de Guetaria, Unaxe Izaguirre. Guetaria que gañou a segunda quenda, pero non puido rebaixar o tempo que marcou Bermeo Urdaibai, que segue a ser o tempo de referencia, 20 minutos e 42 segundos, e ademais vai a último longo. Comezamos a poñer en valor, bueno, xa falamos maravillas do último longo de Urdaibai, que foi de 4 minutos e 42 segundos. No tocante aos galegos, Ares agora mesmo é quinta, porque Santurchi conseguiu recuperarlle un posto por 2 segundos. Sí. 2 segundiños, pero aquí dá igual 2 décimas que 2 segundos. Os puntos... O que importa é o punto. Ese puntiño. E, bueno, a boa nova para Chapela é que San Xoán, si efectivamente fixo peor tempo que Chapela. Cocal, nun principio Chapela vai a sumar 2 puntos e Ares vai a sumar 4 puntos. E isto que nos vai a deixar na clasificación xeral, Sebas? Igualdade máxima, porque van a sair. E ademais estamos nun momento moi importante da temporada, porque xusto agora é a metade. Sí, pasamos ao Ecuador agora da Liga. E van a chegar os dous equipos galegos absolutamente empatados con 22 puntos. Sí, bueno, se non pasa algo moi raro na quenda de honra. Non debería, pero sí van a ter esa guerra, parece que hasta o final. Sí, Unha pena o de Santurchi, que ao final é o siguiente que está na Liga. E hoxe volve a sacarlle outro punto a Ares e outros 3 puntos a Chapela. Co cal, repetimos, xa é unha marxe importante. É unha marxe importante a que ten agora mesmo Santurchi. Sí, importante, pero non insalvable. Eu xa vin de todos os colores, pois quedan campos de mar, quedan regatas de mar aberto. Hoxe Ares me parece que encontrou un pouquiño o camiño que ten que seguir. 3 cuartos de regata moi bons. Bueno, si pelea por aí, si sigue nesa línea, nunca se sabe. Hai que pelear cada regata, cada posto e estar aí. Bueno, vamos a facer análise da última quenda, da quenda de honra con Orio, Ciervera, Donostiarra e Hondarribia. Orio, que leva gañadas as 3 últimas, gañou as 2 de Galicia, gañou onte en Donosti, pero ollo, Sebas, porque vimos aí a aliñación e mete moitas rotacións, e xa vimos noutras fins de semana nas que rotou tanto como hoxe, co cal isto non quere decir que hoxe non consiga a vitoria, porque é un equipo co poderío, pero con estas rotacións noutras regatas non gañou. Xa, hai que, a ver, en este equipo, bueno, en estos equipos non se pode falar de suplentes, non? Al final son todos titulares, o que pasa que entran 13 nada máis. Son tan bos os que quedan fora como os que están dentro, pero sí que hai... A ti sorprendía a aliñación que sacaba Orio, sen Diego Pérez, sen Salvaño, sen, non sei, Miquel Lizarralde, sen Aris Lizarralde, bueno, aí faltan moitos... Sí, faltan nombres. Primeiros espada. Conocidos, pero bueno. Bueno, que é lógico tamén que ao longo dunha temporada teñas que rotar porque estamos a metade de Liga e, bueno, realmente chegan grandes bandeiras, bandeira de Zarao, que entendemos que Orio vai a querer chegar ben a eses momentos e tamén hai que dar algún descanso. Sí, ademais levan remando, pois no caso de Diego, Leandro, Batel, trainerilla, a temporada faise larga e hai que rotar. Pero si o equipo que saca este, porque o ten probado e lle funciona tamén, non se pode achacar perder un día que non ganen polos cambios, non? Pois temos Carreiro 1 Orio, Carreiro 2 Ciervena. Con quen sae Ciervena? Pois quita
a un dos galegos, quita a Ismael Curro da posición de marca de babor, mantén a Julián Villanustre na quinta de babor, mantén a quita tamén a Gondar como marca de estribor e mete no equipo a Rivas, o que dai non sale Ismael Montes, que eu creo que fai anos que non se perde unha regata. Está soldado a bancada. O bo de Isma. Donostiarra tamén 3 cambios, cambia a sexta, babor a estribor, e cambia tamén na quinta, mete a Igor Francés. Seguen os dous galegos, Luis González e Javi Sayans. E o equipo de Hondarribia, unha sorpresa absoluta, Hondarribia esta temporada, pois con 5 cambios dentro desa política de canteira, de rexuvenecer o plantel. Acelero, vale, acelero. Vamos escoitar a Dani. Bueno, hai unha pena que non poideramos escoitar a Dani. Bueno, vemos que hoxe Donostiarra e Ziérbena, eu creo que saben que teñen unha boa oportunidade de colleitar unha bandeira. Bermeo xa demostrou... Mira, vamos a ver, tempos... Pois non estaría entre os 4 primeiros. Está sendo máis lenta esta quenda de honra. Ben, é certo que despois, no longo de volta, iso xa se pode emparellar, pero xa nos dá unha pista. Pero non lle chegou a Guetaria, o que recuperaba, O sea que, ollo. Xa nos dá unha pista de por onde poden ir unhas cousas. Imagínate que Ziérbena ou Donostiarra gañan esta quenda de honra e non gañan a bandeira. Xa me pasou. A mí me pasou en Orio fai, non sei se 2 anos. Ganamos a tanda con moita diferencia, ademais, e ganou Hondarribia desde a segunda tanda. Pero bueno, pois son cousas evidentemente que poden pasar, claro. E xa dixemos ao principio que Bermeo ia xogar as súas cartas, que moitas veces sair noutra quenda por cuestións de vento e tamén por cuestións de marea, que para min é o factor, mira, o 9 factor que segundos está a Ziérbena, 11 a Orio. Ollo Bermeo, que de momento seguen na auga e poden festexar a terceira bandeira da temporada. Repetimos, Orio non sae co super equipo, porque Orio é un equipo que se sae co super equipo, aínda que lle poñas as condicións que lle poñas, é capaz de gañar, pero Orio hoxe non sae co equipo de 3 estrelas, digámoslo así. O de gala, digamos. Sí. E outra vez a comparativa, fíxate, vanlle caendo máis, máis. Estanlle caendo moitos segundos. Sí que... Evidentemente van a recuperar no longo de volta, pero que son moitos segundos os que lle están caendo esta quenda de honra. Estemos o que foi o teu equipo durante as 3 últimas temporadas. No toquéis nada, vale, mantener esa remada, no toquéis nada. Eso es. No cambiar nada, seguir con lo que está, que no funciona. Pois aí temos Dani, que foi o que conseguiu darlle outro aire a Ziérbena. Sí. Ti chegaches nunha dinámica descendente do club, digámoslo así, e Dani foi o que conseguiu darlle ese punto de inflexión. Sí, bueno, descendente, a ver, tampouco o Ziérbena non estaba mal, pero sí que como un cambio de ciclo. Chegou Dani e chegamos 7, 8 remeiros. Marchar a xente moi importante, moi nombres moi pesados dentro do equipo, e Dani conseguiu eso, no primeiro ano mismo, xuntar todo eso e facelo funcionar. Como é o club de Ziérbena? É un club que con exixencia ou que deixa... No, deixa traballar, deixa... Aí o presidente non exige ao entrenador, non, eles, oye, o resultado sí, pero non estás obligado a ganar. Eso te digo, Dani conseguiu eso o primeiro ano. De feito, ganamos a primeira regata en Coruña que remábamos con el. Foron 3 anos moi bons. Que pasou? Que nos cuadrou pois o Bermeo de Zabala, e ahora o Orio de Zabala. O último ano nos cuadrou este Orio de Zabala. Bueno, sí que ganamos bandeiras, pero bueno, nos abonamos aí un pouco ao segundo. O segundo posto, sí. Que non hai que quitarlle mérito, vale moito, pero bueno. Aí temos, bueno, pode saltar a bomba, porque por aquí Bermeo fixera 5-11. E fíxense vostedes a onde están indo os tempos desta quenda de honra, que están indo casi que a 5:30. Ziérbena 5:27, Orio 5:30. Agora Ceáboga de Donostiarra con 5:33, Hondarribia 5 minutos e 34 segundos. Os 4 últimos da regata. Será o momento. Agora é o momento no que van a recuperar, pero a min pareceme moi difícil
moi difícil que poidan recuperar tantos segundos, Sebas. Pódelo recuperar igual neste largo, van a recuperar moito, pero pensa que no terceiro vanse encontrar outra vez con esa dureza, con ese muro e despois no último moi complicado. Aí temos a Orio como está en riba da onda. Son 15 segundos con Bermeo. Bueno, mira que bonita. Estas imaxes son absolutamente espectaculares. Mira. E Orio se lle meteu aí 3-4 segundos a Ziervena neste inicio do segundo longo. Estos son campos de regatas que hai en Euskadi que son, Sebas, espectaculares. Sí, a verdad que é o que che decía antes, non? É un pouco de envidia de non por remalo ali. Pois aí temos. Esa loita Ziervena-Orio, por detrás outra loita Hondarribia Donostiarra e os dous a pelexa por irlle recuperando segundos a Bermeo. Xa lle recuperaron, vamos a ver, Bermeo fixo 5-11, eran 19, xa lle recuperaron 6. Xa lle recuperaron 6, pero levamos xa 500 metros de longo. Ainda lle quedan moitos segundos que recuperar. Non nos olvidemos do último largo de Bermeo, que foi onde reventou a regata. Que se lle queres gañar a Bermeo, tens que facer un último longo de canto, de 4.30 ou de 4.35. Ademais, si en contra vas a ter peor. Aí temos a Ziervena, que agora aproveitou un par de ondas e volve a ser cabeza de regata. Tamén para a moral de Ziervena, ver que está aí na pelexa con Orio, tamén será moi importante. Xa o conseguiu unha regata de Bueu aquí en Galicia. As sensacións coas que marcharon, que viamos, foron moi boas. Moi boas. Ser capaz de discutirlle ao Orio top, digámoslo así, ser capaz de discutirlle 3 longos. Sí, estar na pelea con eles, ao final é o que se busca, non? Pelearlles, poñerlle as cousas difíciles. Sí que obviamente é un mellor equipo, é superior, pero hai que intentar sempre poñerlle en problemas, en que se salgan eles da remada. Eso Ziervena non fai moi ben, Mira agora, 4 segundos. 4 segundos, sí. Ziervena 4 segundos con Orio, 8 con Donostiarra, 10 con Hondarribia, pero todas elas, Ziervena agora mesmo sería a quinta clasificada. Sería a quinta clasificada, superada por case todas as traiñeiras, a gasguetaria da primeira quenda. Estamos vendo, bueno, boa velocidade, boa velocidade. Van collendo olas. Que ten aí Ziervena. Pois gustanos ver na quenda de honra como teñen dificultades, Sebas. Sí. Pois é curioso, seguramente Bermeo, se saíse en quenda de honra, pois igual hoxe non tiña posibilidade de gañar. No vamos a saber. A ver. Un poquito más armado, Más armado. Armado hacia atrás. Juli, bajar las revoluciones, Aí escoitamos a Dani dando esas indicacións. Moi bo patrón, Aitor. Moi bo. Eu estuve encantado con el. Xoven, ten aí o futuro do club. Ten moitos anos por diante e aprende moi rápido, leva moi ben a trainera, leva moi ben a xente. Bueno, é Canteirán, que sempre un doble valor. Sí. Para os anos que ten, non se arruga con ningún. E que, bueno, parece xa un veterano polos anos que leva en ACT, pero que con 16 anos igual xa estaba aí na popa de Ziervena. Estábamos vendo como se estaban achegando moito os tempos de Bermeo. E aínda quedan 100 metros. Outra vez a comparativa están a 2 segundos. Bueno, pois recuperaronlle, en concreto Ziervena recuperoulle 14 segundos, de momento 14 segundos a Bermeo neste longo de volta. Moito ollo co que poida pasar. Ben é certo que agora eu creo que teñen máis vento pro a popa. Sí, agora está, parece que sí. Vamos a ver agora o tempo que marca Ziervena, 20 minutos e 21 segundos. Perdón, 10 minutos e 21 segundos. O mismo que Bermeo. Entran Donostiarra e Orio case que no mesmo tempo. Orio 10-28, Donostiarra 10-29. Entra Hondarribia 10-34. Ahora está peor o mal, ahora sí que se ve peor. E agora queda a comparativa dos tempos
como Lequeitio estaría facendo mellor tempo, pero para a loita pola bandeira, Bermeo e Ziérbena están no mesmo segundo. Daslle posibilidades a Ziérbena, Sebas? Sí, vamos a dar. Quero ver agora neste largo Canto vai a perder? canto vai a perder, porque se está duro no primeiro, pois perderon no primeiro. No primeiro perderon con Bermeo 17. 16, perdón. 16 segundos, que agora conseguiron recuperalos. Pero xa non ten esa mesma frescura. Xa non ten esa frescura nin do primeiro nin do segundo. Entonces, a ver como vai avanzando ao largo. Vamos a ver, Ziérbena, que marxe crees que pode recuperar no último longo? Pois sobre 15. 15 lle poñemos. Sí. Sí, penso que sí. Eso... Pois iso é que bailen moitos tempos, Mira agora o que está facendo Ziérbena, botándose un pouquiño cara ao carreiro. Vamos a ver o que hai que ver tamén é ter en conta o que dixen antes do último largo de Bermeo, que foi moi rápido. É que recuperar 15 segundos no último longo quere decir que faz un longo de 4.27. E facer un longo de 4.27, por exemplo, Ziérbena acaba de facer un longo de 4.54. 4.54. Fixera Bermeo 5.10. Fixera 5.10 neste segundo longo. Esos son moitos segundos, Son moitos segundos. Se Ziérbena consegue meter unha marcha máis, pode estar neses 4.40 de Bermeo, sí, pero moito mellor deses 4.40. Pero para facer o mismo tendría que virar ao tempo de Bermeo. Tería que virar o tempo de Bermeo. Mira, xa son 8 segundos agora, En 2 minutos, 8 segundos. Eu vexo moi difícil, Eu creo que Bermeo comeza a coller a bandeira. Se non está na agua, Bermeo debería de ir saliendo. Debería de ir montando na traina. Hai que volver. Normalmente o da primeira quenda queda na auga ou vai a terra? No, queda, soles quedar. Si ves que... Pos un chándal. Sí, pos a roupa... Cabecita, disfrutarla acabando. Un pouco entendo o que intentará Dani. A loita pola bandeira está moi difícil, pero poder gañar a tua quenda. Estás ganando puntos para a Liga tamén. Estás gañando a Orio, a Donostiarra e a Hondarribia. Aí temos outra vez, Orio agora mesmo sería noveno clasificado. Noveno clasificado. Donostiarra 11º e Hondarribia 12º. Terrible. Que van a recuperar no largo de volta. Pero igual te vas a un... Sétimo, por exemplo, Hondarribia igual se vai a un sétimo ou oitavo posto. Donostiarra perfectamente tamén. Aí seguro que están facendo moitas contas. A vantaxe que ten Orio é que se pode permitir un terceiro ou un cuarto. Non ten ningún problema por esa marxe tan ampla que ten de puntos. E máis aínda, agora seguro que... Mira. 14 a Ziérbena, 22 a Orio, 30 a Donostiarra. Isto xa está fora da marxe que ti dicías. Eu dixen 15 na mirada, pero ainda lles quedan 2 minutos. Sí. Vai ser moi complicado. Van a ser igual 20 segundos. Mira, esas ondas... Sí, eso non había antes. Sempre que vemos algo branco aí nesa onda, fálanos de máis dificultade. Eu creo que cambiou o vento, incluso cambiou a dirección. Non tanto a forza, senón a dirección. Agora é máis pro a popa. Pode ser. E está, bueno, por suposto, 4 ou 5 kilómetros máis. Máis o vento, sí. Tamén se notan moito. Non, cambiou moito o campo. Pois poñéndolle dificultades á quenda de honra. Xa son agora mesmo 17 segundos os que ten Bermeo sobre Ziérbena. E, repito, Orio, Donostiarra e Hondarribia serían os 3 últimos clasificados dentro da regata. Pois aquí sí que van a ter que facer unha contrarreloxo, porque lle estarán dicindo dende o Peirao, estarán dicindo que hai que polo menos ser cuarto. Sí. Hai moitos puntos polo medio, aí. E ollo Ares. Ares, que igual pode mellorar os tempos de algunha destas traiñeiras. Sí, porque Ares estaba oitavo, Ares dicíamos que se non hai ningunha sorpresa na quenda de honra, sería noveno porque perdeu ese posto con Santurchi. Podríamos meter algún. Pero pode haber algunha sorpresa na quenda de honra. Sobre todo, non sei, eu vexo a... Mira. Está caendo segundos agora. Son moitísimos segundos. É unha pena aí para Ziérbena, que hoxe sí que está facendo un regatón. Está abrindo 10 a Orio, moito a Donostiarra, moito a Hondarribia. E que pena
Bueno, pero bueno, o regatón é o mismo. tense que quedar con esa lectura, que foi en quenda de honra, que en circunstancias normais estarían con posibilidade de levar a bandeira. Pois hoxe tamén acertaron as prediccións, Sebas, que dicían que o vento ia ir a máis cara ás 2, está indo a máis. Vento e marea. Vento e marea, pode ser. Aliáronse A repunta da marea que traía máis forza tamén, se xunta o vento, levanta tamén algo máis a ola. Está bastante peor o campo. O tempo de Bermeo foran 16:01, o tempo de Guetaria 15:57. Ainda lles queda. Ainda lles queda. Sí. Aí sí se ve, este plano vese perfectamente como está moito peor o campo de regatas. Moito máis vento. O tempo de Ziérbena 16:29. Que se van a medio peor que minuto, Chapela. Medio minuto. Ziérbena 16:29. Tempo agora de Orio 16:38. 16:39, picáronlle. Son os últimos, non? Sí, todos peor. Todos peor. Agora entran Hondarribia e Donostiarra. 16:51, 16:52. 16:51 Donostiarra, 16:52 Hondarribia. Por eso digo, nunca se pode escatimar unha pada, porque nunca sabes que equipo podes meter polo medio. E agora mesmo, bueno, pois É que estamos falando de que Ares pode quedar cuarto hoxe, Non vexo que lle remonten hasta os 20 e pico segundos, Son, sácalle, Ziérbena sácalle Ares 24 segundos. 24 segundos. Tería que facer Ziérbena un último longo de 4:45 para mellorar o tempo de Ares, que sería ir moi rápido. Van a volver rápido porque sí que hai máis vento, máis ola, pero a ver canto. Pois vamos a ver como queda isto, porque sempre digo, se metemos os equipos nunha cocteleira e a xitamos, danos a clasificación de hoxe. Que repito, moitas veces isto é o que queremos. Sí, está claro. Está claro que o que o mira desde fora quere meneo, quere que pasen cousas, quere regatas así. Poñer os grandes en dificultades, que teñan que os pequenos poidan sumar puntos, que poidan meter equipos polo medio, que haxa alternancia na clasificación. Pois saber como acaba, dende logo, eu agora teño moitas dúbidas de saber como vai a acabar a clasificación da 28, non? Da regata. Ahora está remontando menos que antes. Antes ia, foi a virada a... Foi a 28, sí, Pues non lle recuperou nada. No primeiro minuto e medio non lle remontaron nada. Antes xa lle remontara igual 3 ou 4 segundos en minuto e medio. Mais ou menos foi a secuencia que conseguiu facer. Pois eu non creo que cheguen a ese tempo de Ares, Bueno, como se vai a poñer a clasificación, como se vai a mover. Vaya fin de semana, apareceu o vento en Euskadi. Estas son condicións pouco habituais estas que tivemos esta fin de semana, Sebas. No. Ali entra bastante, hai días de calma, obviamente, pero o mar suele estar agitado. Pois miren vostedes o día que Ziérbena lle está sacando 10 segundos a Orio, 9 segundos xa a Orio, 24 Hondarribia, 26 a Donostiarra. Igual Ziérbena acaba do sexto posto para baixo. Sí, tranquilamente. Pero isto é o mundo do remo, estamos nun espazo natural incontrolable. Non depende de nós. A ver, rema, no mire. Yannick, esa espalda. Atentos que rebotilla, estribor, largo. Estamos escoitando a Aitor Lazcano, patrón de Ziérbena. Está facendo un regatón. A Ziérbena, a diferencia que está abrindo en tanda, xa son 13 segundos con Orio. 13 segundos con Orio. Claro, Orio, Hondarribia e Donostiarra estarán coa calculadora. Mira, aí temos por primeira vez o plano de Urdaibai. Eu creo que xa teñen a bandeira. 4 segundos lle remontaron nada máis e xa non queda nada. É máis de medio longo. No, Urdaibai xa ten a vitoria. Urdaibai xa ten a vitoria, a terceira da temporada. 3 vitorias esta temporada para Bermeo, que viña dunha temporada na que non conseguira bandeiras. Só houbo 3 anos houbo 5 anos na Liga que Bermeo non conseguiu bandeiras, no 2021 e despois xa nos primeiros anos da Liga. Pero despois era un equipo que todos os anos conseguía bandeiras. Mira, Calleja. Que tempo tiña Bermeo final? Bermeo 20:43. 20:43, digo cho exacto.
porque témolo por aquí. Vamos a ver, 20-42-98. 20-42-98. Xa é gañadora da regata Urdaibai. E agora marcaban a Ciérvena 28 con Urdaibai. Con Urdaibai, non remontou nada no último largo. Bueno, vamos a ver que se pode meter mira polo que medio de Ares. Ares fixera 21 minutos e 12 segundos. 21 minutos e 12 segundos. Eu coido que non van a mellorar o tempo de Ares. Eu creo que non. 10, 11, 12, non, para non empeorar. Vamos a ver o tempo de Ciérvena. Ciérvena 16, 17, 18, 21, 19. Peor que Ondarroa. 21, 19, peor que Ondarroa. Agora sí, sétimo Ciérvena. celebran en Bermeo. Vamos a ver a chegada de Orio. 21 minutos e 31 segundos. 21-31 por un segundo non o fixo peor que Chapela. 21, sí. E que non vai a facer peor que Chapela, Donostiarra e Hondarribia. Van a quedar últimos, os dous últimos. Aí temos Hondarribia 21-46 Donostiarra. e Donostiarra 21-50. Bueno, pois vai a regata. Vaya regatón. Outra regata que vai pasar a historia porque poucas veces veremos a un Orio que bueno, témolo na nosa base de datos. Miramos os postos de Orio, primeiro, levaba 4 vitorias, segundo como pouco cuarto en Castro, pero agora é que vai a baixar ata o sétimo e oitavo posto. Sí, sí. Bueno, depende un pouco de como se puso o mar tamén, pero sí, cedeu moito tempo na propia tanda, con Ciérvena. E mira, ves dunha descualificación. Sí. Ves dunha descualificación o sábado, se Bermeo non chega a ser descualificada, non tería ninguna posibilidade de gañar esta regata. É curiosísimo, porque sairían quenda de honra. Sí, hombre, tendría as súas opcións, pero máis difícil, obviamente. E algunha das da primeira quenda é que se cadra Lequeitio, en condicións normais, igual estaba cunha bandeira hoxe, sí. ou Guetaria. E ademais onte falamos de moito dos puntos, non? De Bermeo, que 0 puntos e os teus rivales ganan 12, 11, pero pues mira, hoxe fai 12. E os teus rivales como Hondarribia e tal Hondarribia fai 2 e Donostiarra fai 1. Entonces, ao final todo se casi compensa. non perdeu. Sí, pero é raro, pero pasa poucas veces, pero mira. É unha fin de semana moi curiosa. Aí temos un dos factores que máis influiu, evidentemente, o vento, que apareceu con moita forza a 1:30. Sí, para esta tanda sí que cambiou moito xa. A ver se nos ofrecen cale a clasificación da regata, porque a clasificación é unha auténtica bomba. Dicíamos que en circunstancias normais Ares ia estar empatada con Chapela, pero estas non foron circunstancias normales, coas cales Ares pasa a estar por diante de Chapela na clasificación xeral. Sí. Meteu máis traiñeiras polo medio. A ver, aí están preparando. A ver se nos dan os puntos como quedan. Aí está a gráfica do vento. Gráfica do vento. Primeira quenda. Sí. Bueno, refachos aí como moito de 26, 27. Segunda quenda. Menos incluso. Menos, sí. E agora a terceira quenda, que é na que se marca a diferenza. A ver se nos aparece. Sí. Pois... Por esa diferenza do vento, sobre todo, cando subiu foi na segunda mitad. No terceiro longo. E o terceiro longo se sube o vento. Eu creo que tamén o cambio de dirección do vento. Pode ser. Pasou de ser un pouco lateral a ser proa popa. Encontrarnos de contra todo, contra o vento, a ola e a corriente en contra, é moi duro. Pero bueno. Isto é o que nos gusta, regatas de mar. Sí. Isto é o que nos gusta. Aí está Sier Zurinaga, que onte laiábase e hoxe celebra. Sí. Deronlle a volta e ademais eso, pois xusto os rivales directos na última tanda. A ver, Aitor, que di? Vamos a escoitar a Aitor Lazcano. Fala habitualmente castelán. Que se gana la tanda de honor. Y fíjate cómo habéis quedado. Opa, Guardián, ya te digo, tío. Para una vez que, con lo complicado que es ganarle a este equipazo, ¿no? Pues les ganas y al acabar le preguntaba al entrenador a ver si segundos tal. Dice, creo que séptimos. Son jodidos estos domingos. Bueno, la verdad es que no estaba el tema para mucho más. En esta tanda de honor el viento ha ido a más y todo lo ha complicado.
Sí, bueno, al final pues nos tenemos que quedar con la parte positiva de la regata, que hemos conseguido mejorar aspectos que ayer nos faltaron, que en algunas regatas en tramos concretos hemos sabido hacer y hoy lo hemos hecho en toda la regata, yo creo. Y eso, más contentos por la remada y el trabajo hecho en tanda que por el resultado que haya sido. Y no ha sido un fin de semana fácil, digamos, ¿no? Más bien todo lo contrario, porque el mar y las condiciones pues así lo han querido. Bueno, pero yo creo que al final estos son los días que queremos remar todos y por la razón que te apuntas al remo, ¿no? Estoy seguro de que muchos chavales al ver la Concha de 2017 dijeron, ¡fa! Yo me apunto a remar, que quiero remar esos días. Así que para nosotros al final lo del viento es una putada hoy, pero que esté la mar así ya podría estar todas las regatas. Es que ricasco, Aitor. Sorionak. Ai, eskerrik asko. Garbi. Bueno, aí escoitábamos. Pensábamos que podíamos loitar pola segunda posición e acabamos séptimos. Xa. A verdad que, bueno, é unha pena, non? Unha pena, xa te digo, a min tocome vivilo, que saleche o regatón ese día e por circunstancias non levas a bandeira, pero estou seguro que tanto o equipo como Dani os estarán moi contentos. Fixeron un regatón, moita diferencia, xa te digo, cos rivales directos. Me hubiera gustado ver a Bermeo tamén nesa tanda de tú a tú contra eles, pero non pudo ser, e bueno. Xa temos clasificación final, gañadora Bermeo. Aí está recibindo o premio a mellor patrón a Munar Rizo Xondarribia, undécima clasificada. Bermeo primeira, e porque saiu na primeira quenda. Dende logo, que curioso é o mundo do remo. Segunda Guetaria, que en circunstancias normais, Guetaria hoxe tería moitísimas posibilidades de levar unha bandeira. Sí, Se fosen quendas normais, posiblemente Guetaria estaría celebrando a bandeira. Lequeitio terceira, vai a sacar 10 puntos, Lequeitio. Santurchi cuarta, vai a sacar 9 puntos. Ares quinta, vai a sacar 8 puntos. E isto, Chapela, que acabou de novena, fai que se intercambien os papéis no posto de descenso. Dicíamos, en circunstancias normais, se os da quenda de honra quedaban entre os primeiros, ian acabar empatados a puntos. Metéronse dúas traiñeiras no medio, Ciérvena e Orio, no medio entre Ares e Chapela, co cal agora mesmo Ares ten 2 puntos de marxe con Chapela. A ver, non é... Obviamente non é salvable tampouco esos 2 puntos, pero dan aire. Son 2 puntos que che dan aire e sobre todo a confianza que ten que coller ca regata de hoxe. Moi boa regata, no último largo sí que pagaron un pouquiño e se foi de tempo, pero estou seguro que están contentos tamén e encontraron seguro algo de onde tirar para o que queda. Bueno, que estiveron preto de Lequeitio ata o último longo, máis ou menos estiveron nos mesmos tempos que Santurchi e Ondarroa. Eu creo que aí teñen o premio polas circunstancias do vento, con eses 8 puntos, que son moitísimos puntos. Prácticamente faz o mesmo nunha regata que en 3 fins de semana. E este tipo de regatas son os que che dan posibilidades de salvar a categoría. Aí teñen ese cambio nas dúas últimas posicións. Chapela pasa a ser equipo de descenso, Ares equipo de playoff. Ben é certo que Santurchi, rival directo, tamén sumou 9 puntos e que Lequeitio tamén sumou moitísimos puntos, de feito adiantoulle a San Xoán. Co cal, chegar ao 10º cada vez está máis complicado. Está complicado, pero non imposible, non hai que deixar de intentalo. Poden pasar máis veces o que pasou hoxe, e sen ir máis lonxe, a vindeira fin de semana vai a dúas regatas que temos, Sebas. Santurchi, que pode pasar de todo. Aí pode pasar. E Lequeitio, que tamén estaremos mirando Wingurú o mércores ou... Ojalá non sala un día de olas aí en Lequeitio, que salen boas regatas, e despois en Santurchi pois conocemos a ría, como é. Moito se decide no sorteo e bueno,
si tes un poquinho de suerte e fas unha boa regata, podes rascar tamén bastantes puntos aí. Hai que ver como está a marea, como está... Bueno, habitualmente adoitaban poñer o campo de regatas de Portugalete, Santurchi, con coeficientes de marea baixos. Foi un fallo que cometeron hai varias temporadas, que o meteran cun coeficiente de marea de superior a 100. Tiberades... eu creo que houbera unha regata fai 4 ou 5 anos que fora un auténtico pesadelo ali en Santurchi. Non me acordo, pero é posible. Aí cando hai moita corriente, cando as mareas son moi fuertes, moi duro. É imposible remar. Sí, para que dicirlo de outra maneira. E, bueno, eso eu creo que dende a chegada de Beni, deste comité técnico que hai agora, pois intentan poñer... Este é o adestrador de Bermeo. Sí, Salsa Mendi. Bueno, 3 vitorias. 3 vitorias. Non está nada mal. Xa para Bermeo, despois dunha temporada que viñas de 0, 3 vitorias, eu creo que xa... Fixo tamén, reforzou ben o equipo. Teño aí un par de compañeiros que estaban conmigo en Cierva no ano pasado, Taku e Urdás. Levou outra xente tamén, algunha que estaba parada por aí, reforzou o tema do patrón tamén. Sí. De Arcote pescou un par de remeiros. 2 ou 3 de Arcote. Arcote que o ano pasado fixera moi boa temporada en ARC. Bueno, que este ano está pagando esas baixas. Bueno, pero se te chama Bermeo, é difícil dicir que non. Hombre, está claro, tens que ir de cabeza. Pois aí temos a Bermeo, gañador desta regata aquí en Guecho, a cara e a cruz. Onte foi a cruz, onte foron descualificados. Hoxe, grazas a esa descualificación, levaron a bandeira. As cousas do mundo do remo. Sí, si te pos a ver, ao final eso, onte non sumaron puntos, e o que gana Orio que ganou, non? Onte suma 12, e hoxe eles ganan os 12 e Orio suma 5. Por exemplo, con Donostiarra suma 1, entonces salen igual que entraron ao fin de semana con esos equipos, con Donostiarra, con Hondarribia. Entonces, bueno, unha cousa tapa a outra. Pois aí temos a Zurinaga, que por terceira vez na temporada vai a subir a ese bote de autoridades, bueno, da mando Lendakari, vai a recibir esta bandeira de Guecho, auténtica histórica dentro do mundo do remo. 48 edicións xa vai polo camiño das 50 das bodas de ouro. Realmente, bueno, unha bandeira destas das que gusta gañar. Bueno, Sebas, que tal estiveches no micrófono? Como na casa, moi cómodo. Prefires o remo? Prefiro o remo. Sí, prefiro o remo, na que me coste un pouco máis, pero sí, é donde estou habituado. Pero aquí moi ben, moi a gusto. Encantado. Bueno, pois desexarche o mellor para esta temporada en Liga Galega. Se hai algún descenso, xa se complica moito máis a posibilidade de ascenso a Liga para a vindeira temporada. O tema ese dos arrastres é complicado, non? Ademais, o ano que ven a Liga é de 10. De 10 ou de 8? Está de 10 este ano. É de 10 agora, para o ano é de 8. Imagínate que un descenda e outro no playoff tamén. Eso sería o peor dos casos, non? Descenderían 4 equipos da A para baixo. Hai que confiar, home, Sí, home, por suposto. Tamén pode pasar que un se manteña no playoff e que outro ascenda. Pode ser que, por exemplo, Cabo se presente ao playoff e ascenda e se manteña, pois, o que está agora. E ojalá, para nós sería bo tamén, pero bueno, paso a paso, depende de moitas cousas. Nós tampouco temos a plaza asegurada, estamos traballando en paralelo, pero pouco a pouco. Bueno, pois... el equipo no categoría femenina a buscar ese título que sería histórico para Perillo. Sí, para o club sería unha cousa histórica, verdad. Nos quedan 4 regatas, creo. Unha liga cortiña tamén, pero bueno. Estamos ben, cos pés no chan, hai que seguir traballando, hai que seguir mellorando e intentar seguir por aí. Pois con Sebastián Acerbi hoxe comentamos esta regata de Guecho na que gañou Urdaibai e na que Ares sacou o mellor resultado da temporada cun 5º posto. Volveremos a vindeira fin de semana, sábado Santurchi, domingo Lequeitio. Señoras e señores, que teñan moi boa tarde.